Imos preparar logo o primeiro prato deste menú que nos propós, Sí. que son carrilleiras en porco salsa de viño. Carrilleiras de porco celta, ademais, Sí. non? Cales son os ingredientes deste prato? Bueno, pois temos a carrilleira. Aquí temos... leva puerro, Allo, cebola, Cebola, pirixel, perexel, laurel, loureiro. logo pimento e sal e pimenta. Logo viño e logo añadimos caldo, dependendo da necesidade. Vamos a cerrar a carrilleira. Iso que estás a facer chamase rebozar a carrilleira en fariña, Cerrala, máis ben, e freíla. fritila. Sí. E ao mesmo tempo vamos ir preparando para o arroz. E aquí vamos a poñer a saltear Este é un prato fácil de facer e rápido, ademais, non? Faise en poucos minutos. No, a carrilleira leva moito tempo, ten que estar despaciño aí cochando, porque para que quede blandita. A carrilleira é unha carne dura, para que quede blandita temos que tela aí como un par de oriñas ou así. É unha carne dura, pero que acaba sendo gorentosa. Moi blanda, moi a base de facela a lume gelatinosa, lento, non? Sí, moi gelatinosa. Os cogomelos cos champiñóns Si, estamos salteando os cocomelos. que se saltean. Vamos a proceder a poñer o arroz e ao mesmo tempo facer as carrilleiras. En outro cazo temos as carrilleiras, en outro máis a cebola co allo e máis o arroz. Efectivamente. Botamos algo de auga No, a carne. É ron, E ron, sí, ron branco. ron blanco. Dese xeito está ainda máis rico a carne. Para que flambee. Flambeamos as carrilleiras. Logo Esa é unha poñemos operación que hai que realizar con cuidado. Sí. Poñemos de pimentón, Algo de pemento para a carne, logo xa añadimos as verduras, que eran pirixel, allo, allo porro, máis cebola. cebola, e temos aquí o allo puerro. Logo isto deixase pochar, poñemos o viño tinto, un poquinho de pimenta e sal. Pimenta negra, Sí, pimenta mezclada, eu teño a é unha mestura mezclada. de pimentas, pimenta Teño- branca, pimenta negra, etc. Xa teño mezclada. Poñemos o viño e sal. Isto ten que pochar. Logo vamos co arroz. O arroz e máis o caldo. E máis o caldo, que xa temos a medida xusta, que é o doble de caldo do que o arroz. Setas xa están preparadas. Que cantidade de arroz lle botamos, máis ou menos? Cuarto kilo, Aquí, pode ser? no, menos, 200 Algo menos, gramos 200 gramos. aproximadamente. E de caldo? Non o pesei en medo, é un mido, o doble.
O dobre de É o doble. 400 mililitros de caldo. Por un cucharón máis grande que este, un cucharón é o doble de caldo. Ahora deixamos que o arroz se fría un poquinho. Ben, pois vimos xa como se prepara este prato. Imos proceder logo ao empratado destas carrilleiras de porco celta o viño, neste caso o viño tinto, viño mencía. Bueno, isto cando este hai que triturar a salsa para que quede máis jugosita. Pois aquí temos as carrilleiras de porco celta, o viño con gornición de cogomelos da temporada e arroz. Pois así este prato. Volvemos de seguido co postre, que é un brownie de chocolate. Non sei con que quedar, logo xa comentaremos.